Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Grasa Foles Amiguiño é unha dama da palabra portuguesa que se adica en corpo e alma ao nobre arte da literatura, que forma parte deste grupo cultural Nós, a xente do redor, que como ela mesmo atravesa fronteiras. Nesta ocasión, Grasa regálanos no número 15 da nosa revista unha fermosa e acertadísima descripción de quen sen dúbida é o noso patrón nesta singladura cultural que con tanta adicación dirixe dende o comenzo e que hoxe quero poñer voz pedindo disculpas a Grasa polo meu escaso dominio da lingua e tamén para darlle ánimos ao meu amigo Avelino. Grazas, Grasa. Un amigo precioso, escritor, editor, poeta, activista cultural. A través das redes sociais ten vindo ao meu encontro personas maravillosas. Persoas de grande valor humano que ten formado os meus días máis encantadores, porque a través das súas palabras teño descuberto verdadeiros amigos nunha partilla de ideais e sonos. Sao inmersos en todos ten un lugar moito especial no meu corazón. Porén, como é natural, o convivio con uns tórnase máis asiduo do que con outros. Falo daqueles con teño construído proxectos de maus dadas. Con moita coraxe os vamos realizando e ultrapasando todas as barreiras. Estamos convictos de que estamos no camiño certo e asín desexamos continuar. Hoxe tomo a liberdade de falar dun deses amigos que considero precioso. E por qué? Porque está sempre pronto a responder aos meus apelos. É de unha bondade conmovente a súa actitud simples afabel envolve quen o rodea. Parece nunca fatigar, ultrapasa a capacidade de resistencia humana. Non se lamenta, a alegría está sempre presente no seu sorriso, no seu abrazo amigo, para esclarecer as dúbidas sobre cualquier problema que surxe. Con o grupo de escritores que está conmigo, posso contar con a súa sabia opinión que moito respeto e acato, embora moitas veces recorra o outro grande amigo comigo. Síntome protexida e arroupada porque sei que me comprende, sei que coñece as miñas inquietudes e o meu profundo desexo da unión de nosos povos, das nosas culturas, con raíces ancestrais. Con amigos como o grande, dedicado á infatigable defensa dos valores culturais e humanos, Avelino Jácome, a terra é un paraíso. Grazas, Grasa.